sempre está ollando a mar. Ten vales e montañas e terras para labrar. Ten portos, mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballo, cargados de trafegos. Galiza é unha nai, velliña e soñadora, ca voz da gaita rise e ca voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar e o vento, pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galiza somos nós, a xente máis afada. Se buscas a Galiza, en ti tes que atopada. Sei que o mundo ainda me debe destrezas para